O programa Reciclaxe en Movemento percorrerá os distintos núcleos de poboación de Boiro achegando o punto limpo ás parroquias. Así, a veciñanza poderá depositar os seus residuos de xeito selectivo sen necesidade de desplazarse ata o polígono de Espiñeira. Grazas a unha subvención da Xunta de Galicia de residuos de competencia municipal financiada cos fondos Next Generation da Unión Europea e do Goberno de España, adquirimos 2 puntos limpos móviles, son os 2 primeiros puntos limpos móviles do Concello de Boiro, que van ir recorrendo todas as parroquias, os núcleos máis poboados das diferentes parroquias ao largo do ano e que pretendemos, desde logo, eso é o mellor, ir adquirindo algúns máis para darlle un servicio a todos os veciños e veciñas de Boiro. Os 2 puntos móviles dispoñen de 7 bocas de residuos para a recollida de lámpadas, téxtil, xoguetes, pilas e baterías e outros materiais que non se poden depositar nos contedores habituais. A intención da Concellería de Medio Ambiente é poñer en marcha o programa a mediados do mes de outubro. Os puntos móviles rotarán cada 2 semanas, excepto nas datas de Nadal que se instalarán nas zonas máis poboadas. Hai 2 datas que en Nadal que se vai a cambiar puntualmente a configuración da localización dos puntos limpos móviles, vai a romper esa cadencia de 2 semanas nos mismos puntos, porque gracias a estes puntos limpos móviles vamos a poder recoller todos os residuos que se xeneran en Nadal, dos regalos, dos agasallos, dos xoguetes, entonces van estar situados en esas datas de Nadal nos núcleos máis poboados, nomeadamente na zona de Boiro, na zona de Escarabote e na zona de Cabo de Cruz. Excepto esa época do ano, van estar rotándose cada 2 semanas nos mismos puntos e vaise a colocar un panel informativo nos lugares dos núcleos desas aldeas e desas zonas para que os veciños podan saber cando lle corresponde chegar o punto limpo á súa parroquia e ao seu lugar.